hoxe no programa. Bueno, arrancamos e facemos pois visitando esa explotación da Estrada, onde teñen unha granxa, bueno, pois con todos os adiantos tecnolóxicos, pero antes imos a facer un pouquiño de memoria, porque non hai tanto, unha xeración apenas, que as vacas pois servían en moitos lugares, en moitas vilas, para quentar as casas. Agora, pois verán que nas explotacións hai auténticos luxos ao redor da súa crianza. Hoxe en día, os robots e a tecnoloxía facilitan enormemente o coidado das vacas nas granxas. Pero non foi sempre así. Moito cambiou o conto dende os tempos nos que o coidado dos animais era unha labor artesanal e enfocada á mera subsistencia. Ata hai só unhas décadas, as vacas galegas vivían en cortellos situados na parte de abaixo das casas. Isto cumpría unha dobre función. Ademais de resgardar o gando pola noite, o calor corporal dos animais facía de calefacción natural para a vivenda. No cortello era onde parían e onde os donos ían muxilas cada día. O proceso de muxidura manual non ten nada que ver co actual. Hoxe en día existen robots que extraen o leite das vacas automáticamente, sen intervención humana, pero noutros tempos o gandeiro tiña que muxilas a man 2 veces cada día. Esta tarefa requiría maña e tempo, xa que muxir cada vaca levaba polo menos media hora. Logo chegaron as primeiras muxidoiras, que se popularizaron nos anos 80 e que reducían o proceso a 10 minutos. Iso sí, a produción leiteira por cada vaca non se achegaba á que ofrecen na actualidade. Non había penso, as vacas apenas comían erva e un pouco de millo. A nutrición non estaba tan medida e vixiada como hoxe en día. Tampouco había fecundacións in vitro nin estudos xenéticos para espremer o rendemento das vacas. O método era natural. Un día do mes, un boi acudía ás aldeas e cada día podía fecundar a 4 ou 5 femias. E para que descansasen ben, os gandeiros debían extraer a corte con mulime, vexetais como toxos, fentos ou arume que se collían no monte e cos que se lles facía a cama aos animais. Os excrementos almacenábanse e reaproveitábanse para estercar os campos e hortas. Iso sí, todo se facía a man ou con carros, sen os modernos tractores nin os robots autónomos cos que traballan as granxas modernas. As diferenzas con aqueles tempos son estratosféricas. A crianza de gando en Galicia evolucionou en apenas unhas décadas. Pasou de ser un modelo de subsistencia a converterse en toda unha industria que en menos de medio século pasou da forcada á aspiradora de bosta. Efectivamente, menos de medio século, nada, nuns anos pasamos efectivamente desta Galicia, destos cortellos, non, que víamos aí neste vídeo, a, bueno, pois inxenios tecnolóxicos que chaman moito a atención, como isto que estamos vendo en directo nesa explotación da Estrada. Volvemos aí contigo, Fátima, onde estamos vendo, bueno, se nos deixan as novas tecnoloxías, porque ven que está fallando un pouco a conexión, a ver se somos quen de ver en movimento, Fátima, esa rumba para limpar as bostas nesa explotación, non? Mira, compañera, bueno, estamos vendo agora mesmo a rimadoira de comida, a rumba. Mira, vou volas enseñar tamén, porque temos todo aquí en funcionamento para nós, se nos deixa, como dis, se nos permite a conexión. Esta é o que eles chaman collector en inglés, non imos dicir a marca famosa recoñecida, pero ben a saben. Na casa non a temos, o aparello non é tan grande como este. Que tal, Vicente? Estamos aquí nesta finca Santalla, aquí en Lamas, na Estrada. Estamos anonadados, atónitos con este funcionamento desta máquina, non? Sí, que unha innovación agora dai poucos anos, bueno, agora cando fixamos esta ampliación nova, pois xa nos decantamos polo funcionamento, bueno, por elixir o aparato este para... Que fai? Estámoslo vendo, non? Cal é o labor deste aparato? El, pois, vai aspirando na bosta, máis nos líquidos, para logo depositalos noutra zona, non? Non apartalo de diante das vacas para que estean máis limpas e secas posibles. Todo o tempo? Todo o tempo, a ver, todo o día. Traballa as 24 horas do día, a ver, parando para recargar as baterías, pero traballa seguido. Isto é unha inversión, dicimos, Vicente, pero ao mesmo tempo quitamos moitísimo traballo. Sí, a ver, ten ventaxas en fronte a sistemas máis tradicionais que había, o exemplo da robadoira, que había uns desgastes de cable, uns desgastes de pisos. Con isto, ao final, é unha máquina que vai rozando unha goma, entonces o único que se desgasta é unha goma, non se desgastan os pisos ni nada. É un traballo máis ou menos o mismo, sí.
non tens que estar vos aí tampouco, claro. Pendente de nada, de limpar, nin... No, a ver, sí, é un aforro de tempo, sí. Outro dos aparellos que víamos tamén aquí en directo, estámoslo vendo agora que está aí traballando, vide por aquí a ver se, vente tamén Vicente, ímolo ver agora, que lle chamo arrimadoira de comida, pero chamas así ou chamolle un mal? Arrimadoira, sí, sí. E o que está facendo, bueno, pois xo di a palabra, non? Arrimarlle esa comida. Arrimar, sí, vai arrimando a comida. El ten varias rutas, non, durante todo o día, unhas máis cercanas, outras máis lexos, para ter a comida ben cerca da cornadiza. Outro traballo que vos quita a vos e efectivamente eso permite tamén que o empreguedes o tempo noutras cousas, é así? Sí. A verdade é que isto aforra moito traballo, moito dor de espalda, porque facelo a man era un inconveniente moi grande. A verdade é que é unha máquina que está moi ben rentabilizada. Porque vos empezastes con, dicíamos, sobre 60 vacas, cantas tedes agora? Como é? Empezamos hai 15 anos con 60 animais nun robot. E nada, ao paso dos anos pois fomos aumentando hasta agora, bueno, o ano pasado, que foi o incremento máis grande, onde pasamos a ter xa 5 robots de ordeño. De ordeño, porque aparte os que estamos vendo estes dous, tedes tamén muxidoiras, non? Non facedes a man. Non, a man non. Sí, eso, pois, temos a 5 robots de ordeño robotizado, bueno, que quítanos moitísimo tempo, non? Se tuveramos que estar nunha sala, serían moitas horas durante todo o día. Hai o que lle chaman o terceiro ordeño que se lle fai ao animal. Claro, con sala faría falta moita xente, moito persoal. Con un robot non é necesario tanta xente. Dicimos que o futuro, Vicente, as granxas robotizadas, non? Sí, a ver, pasa polos sistemas robotizados, pasa por, pois, non sei, todos os sistemas valen, tendo personal, non? Se contas con personal, pero, bueno, tendo o sistema robotizado, sí que o sea, van ir as granxas casi todas a eso. Bueno, pois moitísimas gracias, quedamos vendo como comen as vacas, porque que mellor imaxe, non? Eso non lle teño que dar, eu vexo aí unha papa, pero non a vou usar, Vicente. Gracias por atendernos. Gracias a vos por vir. Veña, gracias, pois quedamos con esta imaxe que é fermosa. Claro que sí, porque ademais nesa granxa, ademais de ter esa aspiradora, non, que vai barrendo todo, teñen tamén outra que lle achega, non, a comida aos animais. Bueno, de novo estamos vendo aí unha pequena mostra do que poderían ser, non, Hugo, as granxas do futuro. Bueno, é que esas son basicamente as granxas do presente, non? Pero claro, ante todo tamén hai que ter os lugares destinados para adaptar eses robots, por exemplo, o que está máis extendido a día de hoxe nas granxas robotizadas, digamos, é o robot de ordeño, non? O estamos aí vendo estes robots que permiten ordeñar automáticamente. Ese vímolo máis veces, claro, o que non viramos de momento no termómetro, era o da rumba limpando claro, aí, non? Pero entón hai que ter lugares apropiados para instalar e para mecanizar, para robotizar as granxas e logo tamén ter preparación, porque claro, por exemplo, este robot de ordeño que estamos justamente vendo agora en pantalla, non somente ordeña as vacas, senón que tamén, por exemplo, pode aportar datos de como están as vacas, etc. Entón, hai que tamén ter unha especialización, unha preparación, unha formación. E logo ter nese momento a valentía e os cartos para facer esa inversión, non? Manel, se lle contamos as nosas aboas que ia haber robots para chegarlle comida ás vacas, fliparía. Se levante Isolina, tiña a abuela, que tiña a vaca ali debaixo da casa, como dicía. E ainda escoitei unha palabra que ahora aí no reportaje facía tempo que non escoitaba, que era o molime. De estrar as vacas, estaban os montes limpios, porque había que ir coller o molime para estrar as vacas. Ora tamén, había un chollo que moito me fastidiaba cando estaba ali en agosto de vacacións, cando dicía meu tío Lambón, Manuel, vamos a arrancar o esterco. Eso era penoso, de verdade. E non foi... Claro. 45 anos, non foi tanto. É que, por exemplo, nesa explotación teñen ata un sistema para quitar o cheiro, non, de toda esa bosta. É unha pasada e logo tamén importante para protexer o benestar dos animais, que teñen hasta cepillos e todo iso para que estén relaxadas, etc. Dende logo que sí, falaba el de disminuir esa humidade, de gracias a isto pois témolos todo chan limpo e con baixa humidade, e que esa baixa humidade é fundamental para que non medren as bacterias que logo acabarían afectando a saúde das ubres, das pezuñas
e que acabarían tendo pois ese perxudicando ese benestar animal, non? Ao final o gandeiro é o primeiro interesado en que as vacas estean ben, que produzan e que non teñan ningunha enfermidade, e de aí a importancia de ter ese chan limpo e con baixa humidade. E a verdade é que o que decimos, non? Que é sorprendente, pero a verdade é que redunda tamén na saúde do propio gandeiro, que ao final non ten que estar aí doblándose, esforzando a espalda, traballando arreo para poder ter o establo limpo. Eu faría, desde aquí, un chamamento á xente xoven do campo, que lle gusta de verdade vivir no campo, que agora non é tan duro traballar no campo, que antes tiñamos os calos nas mans, que antes nos vían como moi embrutecidos, e hoxe en día que se pode vivir do campo, que xa, a verdade que tens que facer unha inversión, pero quen non ten que facer unha inversión para montar unha empresa? Ti podes gestionar o teu tempo, vivir ao aire libre, ter os teus animales cuidados, e que a xente se sinta orgullosa de ser gandeira, que a xente se sinta orgullosa da nosa terra, e que hoxe en día pois somos grandes tamén no campo. Tamén o traballo indirecto que xenera esta robotización das granxas, porque hai que ter empresas tamén destinadas a robotizar as granxas, hai que ter evidentemente, bueno, pues digamos estudos non previos para inventar este tipo de máquinas. Entón, bueno, isto redunda, decía antes Héctor, na productividade, que iso tamén é clave, na productividade al final dos gandeiros, non? Poder producir máis en menos no menor tempo posible, eso ao final repercute en maximizar as explotacións, non? Pasar de ter 60, porque neses traballos que antes describías, Manel, canto tempo se perdía antes, non? É que botabas, se tiñas un animal na cuadra, cunha vaca sola, se ocupaba bastante, porque era ben verdad, collías o banqueto, levabas o caldeiro, ordeñalo, e vía ali a miña abuela, e se botaba o seu tempo pola tarde ou a noitiña, outra vez, estrala, quitarlle o tal, sacala fora, levaba unha vaca, ocupaba unha persona. Eso que eran especialistas que moxían cas dúas mans, que aí xa había unha habilidade, cuidado, O problema que vexo eu é quizá de investimento, non? Porque ao final para conseguir esta granxa robotizada... Aquí les levan dende 2008 invertindo progresivamente. Claro, alguén que queira empezar con isto realmente hai que facer un investimento moi grande, e tendo en conta os prezos da leite e como lles pagan o leite, pois a verdade é que o marxe non é moi grande para poder facer... Por eso dicía o de valentía. Claro, porque, bueno, tes que ter aí a valentía de facelo, pero, bueno, a eles está saindo moi ben, está genial, non? Ir descubrindo como estas novas granxas e, como di María, esos novos xeitos de estar no campo.